A Consellería de Infraestructuras e Movilidades rematou as obras de mellora do firme da Estrada Autonómica Lugo 212 o seu paso polos Concellos de Taboada e Monterroso, nas que investiu 300.000 euros. A obra incluiu o arranxo das travesías que cruzan os núcleos de Taboada e Monterroso para mellorar ao mesmo tempo a seguridade e a estética. Foron tarefas en case 11 km dende o quilómetro 0 ao 10,800, o que inclúe ambos termos municipais, e consistiron na rehabilitación do firme naquelas zonas nas que presentaba deterioro estrutural mediante o fresado e posterior reposición co nova mestura bituminosa en quente en todo o ancho do carril. Tamén se instalou un sistema de espiras para medir a intensidade e características do tráfico e renovouse a sinalización horizontal.